No, pero eso tiene que pasar nada. Pues estas cosas tú, letras, letras. Planta. Polo tanto, creo que hai dúas formas de facer as cousas, a do señor Rodríguez Zapatero, que unha e outra vez non só se equivoca, sino que cambia constantemente de rumbo, que leva a que se pague máis no recibo, e a política da Xunta de Galicia de buscar a eficiencia no que é ni máis ni menos a enerxía, e que creo que como punto máis importante ten ese concurso eólico, que foi un modelo a seguir e que se diferencia lóxicamente do que se viña facendo hasta agora en esta comunidade. Pola miña parte, pois nada máis, volver a repetir.